que a verdade que ten unha carga entrañable, porque estamos falando da nosa historia, a historia deste concello, do pueblo do Seixo, no que contaba moita xente que había no seu momento as alfarerías e ao final pois a encontrámolas. Entón pois vamos a inaugurar este museo que ten restos de vasijas que se encontraron ali, mais ainda temos unha tamén que é unha original, que teñen ali veciños e donaron unha para aquí para o museo. E despois, o demais que vedes tamén son todas réplicas de tipo de alfarería que se facían ali, que as fixo o maestro Agustín. E, sin máis, Alberto, contelle tú algo tamén, que tú fixes o que empezaxe con esto. Bueno, nada, xurdiu fai un ano e pico que a idea, bueno, os veciños dicían que que había os fornos, bueno, de aquí tamén os antepasados, os meus pais, os meus avós falaban, como avós falaban dos cacharreiros do Seixo, e bueno, despois de empezar a falar con xente, despois tamén apareceu Agustín, que se ofreceu que fixo as réplicas todas que fixo o estudio de todos os cacharros que se facían ali ao Seixo, pois, e despois en contacto cos arqueólogos que están aquí, que Tejerizo e Fran, pois, que fixeron un estudio, nos ano pasado pois, presentámoslo no Ministerio este proxecto para conseguir fondos para poder iniciar este traballo. E, bueno, deronnos eses fondos, e a raíz pois, xa se fixo no mes de setembro, empezouse a facer as primeiras cartas, onde posiblemente houbera onde estuveron os fornos. E agora, pois, inauguramos, como dixo Miguel, este museo que quedará aquí no castelo para que vexáis as pezas como eran na antigüedade. E, bueno, e agora iniciamos as conferencias que estará Agustín, Fran e Tejerizo, explicaramos todo o estudio que fixeron eles.